Sí, coa venia do tribunal. Eu vou tentar ser ordenado como a mellor forma posible de ser breve, sobre todo estas horas. Aquí o que nos toca é valorar efectivamente a prova documental, testifical e pericial practicada en relación coas causas de impugnación dun despedimento colectivo de 524 traballadores e traballadoras que foi notificado 9 de outubro de 2020 cunhas condicións que foi recoñecido pola empresa que son idénticas ás que xa se formularan o inicio do procedimento no mes de maio. Vamos falar da valoración da prova. Só un matiz, esta parte esforzouse en presentar a prova dentro dos 5 días anteriores, tal como nos foi requerido polo tribunal. Chámonos a atención que por parte do grupo Alcoa in Spal ou por parte de Alcoa Corporation se reproche a outra parte que presente prova que é un folio no día de hoxe, cando eles mesmos presentaron prova onte, que nós tampouco tivemos ocasión de valorar previamente. Dicía que quero ser ordenado, vou me referir en primeiro lugar ás causas de nulidade conforme aos artigos 124.2b e c da Lei de Xurisdición Social e, seguidamente, ás do carácter injustificado do despido por ausencia de causa. Comezando polas de nulidade. Ben, no expediente do ERE aparecen elementos moi significativos, moi numerosos, que conducen á conclusión de que esta é unha decisión nula por vicios que invalidan totalmente o período de consultas. Imos salientar aspectos moi concretos recollidos nas actas, nas declaracións testificais, nas advertencias da autoridade laboral. Outro matiz, outro paréntese. A autoridade laboral actúa en exercicio de competencias legais. Non me corresponde a min defendela e deféndese perfectamente e mesmo se defenderían só as advertencias coa súa lectura. Advertencias, non recomendacións, como se chamou en algún momento, porque están dictadas dentro dunha facultade legal, insisto, artigo 10, do Real Decreto 1483-2012, e pensamos que están totalmente fora de lugar todo tipo de consideración sobre parcialidade nunha empresa que, por outra parte, tampouco ten moito problema en presentarse como unha especie de víctima dunha teoría da conspiración. Ben, a partir deses antecedentes vamos sentar xa unha primeira conclusión, que é que o período de consultas non cumpriu a súa finalidade institucional, sino que foi un mero trámite caracterizado desde o principio pola mala fé empresarial. E vou distinguir para efectos de exposición entre 3 momentos. Non? Unha primeira fase que durou casi un mes entre o 25 de xuño e o 30 de xuño, que está marcada por unha determinación absoluta de Alcoa en consumir o tempo do período de consulta segundo un programa e unhas materias que tiña prefixadas. Dáballe igual as circunstancias sanitarias. Dáballe igual o confinamento da Mariña. Consta en documentos 3, 4 e 5 presentados por esta parte o 25 de novembro que a parte social tivo que renunciar ás mobilizacións que tiña convocadas. Non se puideron facer reunións durante todo ese tempo. Fíxose caso omiso a todos os avances que se estaban producindo na mesa multilateral. É moi significativo que 2 días antes do inicio do período de consultas, é dicir, o 23 de xuño, o Estado ofrece a Alcoa un plan industrial no cal se fala efectivamente xa desa tarifa entre 25 e 35 euros megavatio hora, que podería ser todo dubidoso que quixera para Alcoa, pero que se podía falar, e non se quere falar desa cuestión. Fálase tamén xa da posibilidade dun comprador, e aínda non estaba empezado o período de consultas nese momento. Ante esta perspectiva e ante a determinación de Alcoa de consumar o seu plan e de continuar co procedimento, faise esta proposta na primeira reunión de unha mediación, que tamén é unha posibilidade legal que está recollida expresamente no regulamento de despidos colectivos. Isto tamén é rexeitado. É tan estéril que na súa advertencia do 22 de xullo, a terceira advertencia, a autoridade laboral di que non se está efectivizando o período de consultas, literalmente. E nesa mesma advertencia, a autoridade laboral volve a ofrecer unha mediación. E a parte social volve a ofrecer unha mediación o 6 de agosto. É dicir, a actitude da empresa frente a estas posibilidades de solución que son presentadas tanto pola parte social como polas administracións é contumaz. Hai unha segunda fase que formalmente iníciase o 24 de xullo, que é cando hai a primeira carta
do grupo GFG Alliance ou Liberty House. Aquí manifesta-se xa claramente a vontade de adquirir a planta. E concreta-se o 3 de agosto coa carta do presidente de Liberty ou de Alcoa que está transcrita na quinta advertencia, na cal xa se fala de que quere adquirir a planta en funcionamento con todo o seu persoal e no actual marco regulatorio. Isto é moi importante. Dicimos que aparece nese momento Liberty con nome e apelidos porque parece-nos tamén moi significativo que na acta do 30 de xullo a empresa diga que non le sorprende que pueda existir un interés en la planta. Isto que indica que xa o sabía de antes. Claro que o sabía, sabía porque o propio goberno lle dixera antes do inicio do período de consultas. Tamén é moi elocuente o silencio da empresa, como declarou o señor Carril, proposto por esta parte, que entre o 24 e o 30 de xullo, é dicir, entre a carta e a primeira reunión en que se fala de Liberty, hai dúas reunións, unha da mesa multilateral o 27 e outra do ERE o 28. Durante todo este tempo, que son días moi valiosos, non se dixo absolutamente nada, gardouse un silencio, insisto, moi elocuente. E tamén é curioso que na reunión do día 30 as primeiras palabras de Alcoa para Liberty se xan para desacreditala como unha empresa que ven comprando e cobrando, cando en realidade o que viña a facer era solucionarlle un problema. É dicir, a propia Alcoa está nos contando aquí que isto non ten solución. Aparece alguén que quere quedarse co marrón, se me permite a expresión, sei que é totalmente inadecuada neste foro, a resposta é que non, é dicir, o contrario, o incomodo e o malestar é tan enorme. Bueno, pois a aparición deste novo actor pensamos que desmonta toda a narrativa previa de Alcoa. Como se pode manter que hai causas objetivas para un ERE e para despedir máis de 500 traballadores directos e 400 indirectos cando hai unha empresa estranxeira que como Alcoa, unha empresa productora de aluminio como Alcoa, unha empresa que busca o seu beneficio privado como Alcoa, quere quedarse con todo? É totalmente ilóxico. Nesta tesitura, Alcoa teria a posibilidade de adaptarse ou a posibilidade de continuar co camiño trazado. E, infelizmente, opta por isto último. A terceira fase xa é este epílogo que se produce a partir do día 13, cando Alcoa xa está en prazo para executar os despedimentos, é dicir, porque o día 4 acabarase sin acordo. Nese contexto, Alcoa suscribe un pacto, que ademais que se integra no período de consultas, polo tanto, con exigencia reforzada de boa fé, e autolimita con ese pacto a súa liberdade de empresa, cando afirma que a operación non debe ser vantaxosa ou non debe ser óptima, sino que debe ser simplemente razoable en termos comerciais. Non se trata de ir a outros casos ou de valorar como pode vender actualmente a fábrica de Warwick en Indiana. Ten un marco contractual moi preciso. Sobre esta cuestión vamos a remitir a 8ª e a 10ª advertencia da autoridade laboral. A parte social acepta esta proposta, por entender que é a única solución que lle permitía manter o emprego, e o grupo Alcoa-Inespal acepta, pero parece-nos moi revelador, un documento que está na página 2906 do expediente administrativo, na cal afirma que, con esta aceptación da proposta, o que queren facer é, literalmente, demostrar a súa boa fé e cumprir as advertencias que previamente lles fixera a autoridade laboral. É dicir, xa están dicindo desde o principio que non queren vender. O que queren é blanquear a súa mala fé anterior. Os aspectos concretos da negociación, non vou insistir neles, están perfectamente explicados polo abogado do Estado a través do informe do secretario xeral de Industria, que é un documento público e que, polo tanto, para efectos probatorios debe ser así considerado e que detallan todos os elementos da negociación. Na 10ª advertencia da autoridade laboral do 28 de setembro conclúese que a decisión de despedir era irrevogable, que estaba tomada desde o principio. E aí partese dunhos elementos que tamén están determinados. E como se pode afirmar que é razoable que, como se explicou por parte do representante do Ministerio de Industria, o 9 de novembro se fale de 110 millóns de dólares como posibilidade contractual de Alcoa e despois de forma intempestiva se pretende pechar con 70 millóns de peche e 6 millóns de custos de transición. É dicir, esa autolimitación que se fai da liberdade de empresa e da propiedade privada como consecuencia do acordo de 13 de agosto
queda totalmente rota nesse contexto. Hai unha evidente ruptura da boa fé negocial neste aspecto. Isto tamén o di a Inspección de Traballo na súa conclusión, cando di que en la reunión mantenida con as actuantes non foi capaz de justificar el motivo de la non ampliación ante la petición realizada. É dicir, a autoridade laboral decía que están vostedes nunha solución que pode ser excelente, por que rompen? Pois eles non justifican por que non se amplía uns días para poder resolver isto. Non se justifica e non se amplía, evidentemente, porque Alcoa non quería vender desde o principio. Os únicos argumentos que Alcoa plantea de contrario frente a isto son tres, non? En primeiro lugar, os famosos 120 días, é dicir, a amplitude aparente dos plazos. A única ampliación que hai é por forza maior, prácticamente, polo confinamento da Mariña. Foi pactada entre o 24 de xullo e o 4 de agosto. Despois, o 13 de agosto, xa explicamos un pouco cal é a súa historia. En todo caso, o relevante non é a duración. O relevante é para que. E, evidentemente, pensamos que non sirveu para evitar ou para reducir o despedimento colectivo, que, insistimos, é a finalidade institucional que ten o período de consultas. A proposta do ERTE, a primeira proposta do ERTE que levaba aparellada a parada das Cubas faise na reunión do 13 de agosto de 2020, polo tanto, un día antes do final do período de consultas, cando xa fora advertida reiteradamente pola autoridade laboral e, sobre todo, cando xa era firme a proposta de compra da fábrica en funcionamento por parte de Liberty House. É dicir, como se recolle na quinta advertencia da autoridade laboral, non é unha proposta, non é un ultimátum. Se non se acepta esa proposta o día seguinte, a consecuencia vai ser xa a aplicación do despedimento e a súa eventual aceptación, o que frustraría, sería a transmisión inmediata. Perdón. Frustraría a transmisión inmediata da empresa co mantemento dos postos de traballo, que naquel momento era unha posibilidade real. Un movimento similar o 27 de decembro, cando nas negociacións coa SEPI, Alcoa pretende incorporar unha cláusula deste estilo na term sheet, conforme explica o informe do Ministerio de Industria. É dicir, toda esta estrategia de Alcoa vai dirixida a un único fin, que é que a validez e o propio cumprimento do contrato queden o seu exclusivo arbitrio. E sí, isto é artigo 1256 do Código Civil. Primeiro, aceptas más causas, aceptasme a parada das Cubas, e despois eu xa decidirei, en uso da miña sacrosanta liberdade de empresa, se vendo ou se non vendo. Isto é xuridicamente perverso. Pensamos que é unha mostra de mala fé púnica, como dicían os romanos. Sobre a cuestión da hibernación das Cubas, é unha cuestión que xa foi tratada, o único que temos, o máis claro que podemos explicar, é que nos están enganando cos termos desde o principio. Hibernation, en inglés, non significa curtailment. O que queren facer eles é curtailment. É unha operación industrial complicada. Hibernation implica que se mantén a corrente. Curtailment significa que a cuba queda solidificada. O proceso é reversible, pode ser, pero quedou clarísimo que é moi costoso. Nunha compañía como ABI, como Becancourt, falamos de 95 millóns só para Alcoa de custos en dólares, cando aquí pretenden presentar con 35 millóns. E falamos dun número de cubas similar. Entón, as afirmacións sobre que isto se pode dar a volta teñen que ser consideradas dentro desta dificultade. Ningúna das fábricas que cita Alcoa, a título de exemplo, teñen a tecnoloxía P14 de San Cibrao, que neste momento é un único no mundo, unha vez que pechou a demostrar, e que, ademais, presenta un carácter integrado con alúmina, que tamén lle dá un carácter moi especial dentro dos smelters ou dentro deste sector industrial. Ademais, a posibilidade de reactivar as cubas pode ser moi cara, pero, sobre todo, non é crible, porque Alcoa, de forma reiterada, dixo que producir alumínio primario en Galicia é inviable por causas estruturais. Porque temos que querer que Alcoa podería volver a facer isto. E, ademais, é incompatible coa única posibilidade que hoxe en día, e falo do mes de decembro, sigue aberto, que é a adquisición
en funcionamento da fábrica por un comprador que sigue interesado, que é Liberty House. O que se está pretendendo con isto é eliminar un competidor industrial e inutilizar unha factoría que é unha das xoias industriais deste país. Bueno, concluindo con esta cuestión, pensamos que non se cumpliu efectivamente a finalidade da consulta conforme ao artigo 71 do Real Decreto 1483/2012. É un período de consultas sin negociación, é un período de consultas nulo, conforme á sentencia da Audiencia Nacional 15 de outubro de 2012, autos 162/2012. As seguintes conclusións, de forma moito máis breve. Primeira, ou a segunda, que a decisión de pechar Alcoa estaba tomada desde antes mesmo de iniciar o período de consultas, aceptando como boas as gravísimas consecuencias que isto ten para o emprego e para a actividade económica na Mariña e en toda Galicia. En relación con isto, vamos citar tres documentos moi concretos. A acta da segunda reunión, na cal se diz que unha empresa que se chama Aludium produciu pedidos, pero isto non vai afectar o ERE de San Cibrao porque así o decide o Departamento Comercial en Estados Unidos. É dicir, confírmanse que as decisións estratégicas sobre o ERE se toman en Pensilvania directamente. Segundo, o informe de resultados económicos de Alcoa Corporation do terceiro trimestre de 2020. Aquí falase de que unha acción estratégica para reducir custos e aumentar a rendibilidade é pechar a fábrica de San Cibrao e reactivar a de Becancur. Por lo tanto, recuperando as 256.000 toneladas de producción que se pechan en Galicia, recuperaríanse no Quebec. E o propio informe de Sindex confirma nun dos seus apartados que las unidades españolas se administran como unha estrategia global que administra volúmenes e asigna inversiones, configurándose isto como unha retirada progresiva da producción europea a favor de Norteamérica ou Oriente Medio. É dicir, San Cibrao é unha chincheta nun mapamundi para Alcoa. Con todos estes elementos, a autoridade laboral conclúe na súa décima advertencia que a actitud de bloqueo na negociación, inadmitiendo propuestas razonables, revela con claridad la intención irrevocable del cierre de la fábrica al estar asumida de antemano la decisión de proceder al despido colectivo. Isto é inspección de traballo. Terceira conclusión. Alcoa incumpre as súas obrigaciones de información durante o período de consultas. Nega información necesaria. Isto é unha causa autónoma de nulidade do ERE conforme ao artigo 124.2b da Lei de Xurisdición Social. Non me vou estender demasiado, vou me remitir ás actas dos días 2 e 28 de xullo e o apartado de consideracións previas do informe pericial desta parte. E concretanse cales son os documentos que non se entregaron. O contrato coa SEPI, o seu contido non o coñecemos, pero pode deducirse do informe do Tribunal de Contas que presentamos. Por iso é relevante. A contabilidade analítica e de xestión explicou a perito proposta por esta parte que non se pode atender a realidade económica da sociedade ou do grupo sin ter en conta documentos que nunca foron facilitados. Os contratos energéticos presentanse en multitude de facturas, pero non os contratos. Por lo tanto, tampouco é posible identificálos. Son documentos todos eles imprescindibles para valorar as causas alegadas pola empresa dada a integración comercial internacional de todas as sociedades do grupo. Por exemplo, non é posible saber os famosos costes de transporte, non? Cuarta conclusión, os criterios de selección dos traballadores están incursos en fraude de lei. Sobre esta cuestión, chamamos a atención sobre as advertencias oitava e décima. A pesar dos requerimentos administrativos, Alcoa negouse a xustificar que o número de extincións contractuais, é dicir, xusto 84,36% do cadro de persoal, garde correlación cas causas objetivas que se alegan para o ERE e que non estea predeterminado por outras causas. Por exemplo, a devolución das axudas públicas, que exixirían manter un 15% do persoal. Os custos de reparación ambiental por peche, por iso se insiste tanto, non? É que non pechamos. Claro, porque se pechas, terías que restaurar ambientalmente a fábrica conforme establece a Lei 26/2007 de responsabilidade ambiental. Desde o punto de vista do ERE, a existencia de criterios non objetivos de selección de afectados é tamén unha causa autónoma de nulidade do despedimento conforme a sentencia do Tribunal Supremo de 26 de marzo de 2014. Máis brevemente, sobre a falta de xustificación, quinta conclusión, Alcoa non acredita
nin a existencia nin o carácter estrutural das causas productivas e organizativas alegadas, que basicamente se poden resumir en dous, como os mandamentos, non? A sobrecapacidade na produción mundial do aluminio primario e o custo dos inputs necesarios para producir, sobre todo da electricidade. En canto á sobrecapacidade, non é unha causa autónoma que afecte a San Cibrao, ao contrario, afecta a todas as industrias do mundo. Parece-nos inconsecuente que Alcoa diga que é necesario pechar San Cibrao porque hai exceso de aluminio e ao mesmo tempo reactive a fábrica de Becancour e a de Warwick para colocar máis aluminio no mercado. Citamos de novo o documento 6 presentado co informe pericial. No informe, no acordo con Parter, para a venda das fábricas, a propia Alcoa manifesta que existe un déficit de producción de 2016 e o aumento da demanda en Europa Occidental abre unha oportunidade de mercado. Outro dato moi revelador neste sentido é a tendencia do precio do aluminio a subir de forma extraordinaria, como se reconheceu de contrario, e a de alumina a baixar. As previsións que facía Alcoa para o cuarto trimestre de 2020 eran $1,470 tonelada, o LME este mes está en 1,891, é dicir, casi un 30% máis. Isto habría que engadir o factor premio, é dicir, isto non é o coste real, sería máis caro. E se queremos comparar hoxe aluminio para o ano que ven ou para 2022, os precios ainda serían máis altos, situándose nos 2000, por riba dos $2,000 por tonelada. O único factor específico para Alcoa, que en realidad sería para toda a industria electrointensiva, é o precio da enerxía. A propia empresa chamalle con expresión castiza la madre del cordero, o que dá a entender que as outras pois, realmente están postas un pouco por adornar. Claro, vimos un sistema que permitía a Alcoa cobrar 382 millóns de euros públicos en 6 anos en concepto de interruptibilidade. E vámonos a un sistema novo, basado no Estatuto do Consumidor, que está efectivamente en trámites, as PPAs, un maior peso das enerxías renovables e un plan industrial á carta, como lle foi presentado polo Goberno. A realidade contradía as previsións, o precio medio e as perspectivas son moi positivas. Polo tanto, a conclusión, que non ten nada de estructural esta situación, senón, en todo caso, conxuntural e con boas perspectivas de futuro. E a mellor prova disto é que hai outras empresas que están dispostas a quedarse co negocio de Alcoa. Tamén empresas privadas, estranxeiras e empresas metalúrxicas. Sexta e última conclusión. As causas económicas que tamén se alegan son unha derivada das productivas e das organizativas e non teñen credibilidade. Na propia memoria do ERE, admítese que Alcoa forma parte dun grupo internacional que está integrado verticalmente, polo tanto, opera en todo o ciclo do aluminio, desde as minas ata a comercialización, e no cal aluminio español SL, ocupa un papel intermedio, compra e vende a outras empresas do grupo e ninguén escapa que isto incide no precio dos inputs, tanto de compra como de venda. Esta integración permite a Alcoa de forma moi fácil estrangular a súa conta de resultados ou mellorala prácticamente a conveniencia. En canto ás contas que presenta Alcoa, no informe destácase na declaración da perito que se utiliza segundo convén a contabilidade pública, financeira e contabilidade privada, analítica, interna, que ten efectos, que ten períodos de referencia que son diferentes. Incluso que con cifras, que con períodos de referencia distintos dá cifras idénticas. Isto parece imposible e pon en causa toda a realidade das contas. Outro factor importante, xa casi para finalizar, Aluminio Español ten dúas actividades, a de trading, que é a comercializadora e a productiva. Nas contas anuais de 2019, na página 38, o gasto en suministros, e aí está incluída a enerxía eléctrica, para toda a compañía eran 177 millóns de euros. En cambio, na memoria do ERE, o gasto en suministros para a parte productiva é superior, de 185 millóns de euros. Isto é tanto como decir que tú gastas máis na luz do cuarto de baño que na luz de toda a casa. Un exemplo máis da falta de consistencia que teñen as contas. Conclusión, e xa finalizo. Alcoa invoca como unha especie de mantra os seus dereitos á propiedade privada, os seus dereitos á liberdade de empresas. Estes dereitos non incluen o dereito a inutilizar unha instalación que é estratégica para Galicia. Non incluen o dereito a eliminar un competidor mercantil, por tanto, a competencia. E, sobre todo, non incluen o dereito a destruir postos de traballo
cando existen alternativas. Vou citar, para finalizar, un artigo que publicaba Álvaro Dorado, presidente da Alcoa España, no xornal La Voz de Galicia, o día 30 de outubro de 2019, hai realmente moi pouco tempo, no cal dicía que a fábrica de San Cibrao teno todo para ser competitiva, eficiente e sustentable. Si se lle soluciona o problema da enerxía, e aquí penso que probamos que houve intentos reiterados para solucionarlo, dicía don Álvaro Dorado que o futuro pode ser brillante. Eu non lle quero poñer adxetivos, pero penso que neste proceso conseguimos demostrar que os traballadores da Alcoa, os traballadores da industria auxiliar, as súas familias e toda a comarca da Mariña ten dereito a un futuro. Un futuro que se escriba aquí e que non se escriba en Pensilvania. Polo tanto, solicitamos de novo unha sentencia totalmente estimatoria. Moitas gracias.